Pois sí, esta fin de semana toca queixear, toca queixo, toca, pois eso, adentrarse na terra do queixo. E hoxe imos comenzar estas 3 horas de programación local falando precisamente da Festa do Queixo, que traspasa xa o medio século de historia, que ten proxección máis alá das nosas fronteiras galegas. E, bueno, pois é un reclamo para non só os que somos de Arzúa, que a vivimos en primeira persoa, senón para un montón de xente que se achega e que vive nesa fin de semana, pois o día grande de Arzúa. E como todo ten un principio, dende hai tempo, pois é o pregoeira, neste caso un home, que lle gusta o queixo, o que é encargado de dar o pregón. A mí o día que me encarguen un pregón, se algún día sucede, eu penso que debe ser dificilísimo. Pero bueno, el ten tablas, Federico Pérez, Fede, moi bons días. Moi bons días. Hai tablas para un pregón, cuidado, Se non aí vamos a un aserradero e xa está, ali ten que haber tablas e se ríen. A ver, evidentemente, cantas máis teñas mellor, pero cando, por exemplo, como neste caso, a quen tes que louvar é a un produto como o queixo de Arzúa, é fácil. Claro, o complicado é facelo mal, creo eu, aínda que, bueno, eu teño capacidade para cajala, a veces moitísima máis da que eu pensaba, entón, pero, bueno, é para min unha honra enorme, como bo queixeiro que son, que dicías antes, pero moi queixeiro, demasiado, incluso xa o médico xa me mira con cara de non pode ser tan queixeiro, porque despois o colesterol sube, non sabes? Digo, bueno, pois que suba o colesterol, mentre non sube eu. Cantas festas do queixo viviches? Pois non sei, en número non sei, pero unhas... Eres asiduo, de festi, de queixear, de polos postos... Sí, máis polo día que pola noite, porque, claro, últimamente... Máis diurno, sí. Bueno, un vais facendo maior, e vai tendo prole, e pola noite, pois, xa quen chegue a noite, xa para min xa é un mérito, pero sí, gústame moito, e ver a xente que vai levar ali tamén o seu produto, que é moi bonito, non? Que a xente, que lle coñezamos os produtos a xente, pois é un orgullo para eles e para nós como galegos, pois ter ese semellante cousa. Quen te chama? Chamamos do Concello de Arzúa, que se quere ser o pregoeiro. Pois sí, chamoume Ramón, supoño que un pouco en nome do Concello, eu ao principio pois, é un pouco casi como un Goya ou un mestre Mateo, digo, non, ten que ser broma, pero non, foi certo, tardamos moi pouco en concretar, porque realmente era, non sei, Sota Cabalo Rei. Dixe, pois claro que sí, xa dixenlle así de broma, joder, xa estabades tardando, pensei que vos fixera algo, joder, leváronme de Melide, non de Arzúa, para preocuparse. Xa estiveches en Melide? Xa estuve en Melide, feo decilo, pero tuve antes en Melide. Vamos a deixalo. Pero non, temos o alcalde de Arzúa, temos o alcalde de Arzúa, Xoán Xesús Carril, moi bo día. Hola, bo día. Boa elección, para pregoeiro, pero está confesando aquí que xa estivo antes en Melide, alcalde. Isto penaliza? Vemos que non. Non, por suposto, non vamos yo a perdoar. Porque non estabas ti, Carril, se estuveras ti antes xa... Bueno, nada. Nós estamos orgullosos do que vai a ser pregoeiro este ano, e, bueno, somos coñecedores de que Federico, como bon actor, pois non ten tablas suficientes para facer un bon pregón. O que eu recomendo é que non diga iso do queixo do colesterol, porque senón os dá de ao baño e tira das orellas. Sí, no, está... Tranquilo, eso queda clasificado nos papeles do 23F, non sale, dai non sale. Bueno, alcalde, chega a fin de semana, unha das fins de semana grande do Concello de Arzúa, falando co pregoeiro, pero unha programación que va moito máis alá dese pistoletazo de saída, que con humor, con ironía, con retranca, con tablas, coa profesionalidade que seguramente imos quedar todos satisfeitos de Fede, pero despois toca percorrer as rúas, queixear, movernos polo Concello de Arzúa. Unha fin de semana importante, alcalde? Sí, bueno, para nós pois posiblemente a nivel de Concello o fin de semana máis importante do ano, non? Por o que se move, por o que nos xugamos, por a defensa do noso produto estrela, que é o queixo, e despois de 51 anos que celebramos este ano, pois, bueno, ben se merece un esforzo e un traballo especial para que isto saia todo ben.
Son 3 días, festival, coñecemos grupos de primeira orde, todos eles, bueno, Budiño, Dorian, daqui da Ría, apostando tamén por artistas locais, MJ Pérez, que, por certo, falaremos estes días con ela. En fin, o de aquí o de alá, unha mestizaxe, non? Tamén cultural para arroupar e para vestir o queixo. Sí, por suposto, bueno, os grupos eu creo que son os grupos de calidade. Este ano a festa pois dedicamos ya a emigración. Temos un grupo de, bueno, unhas mozas que son holandesas, que coñecidas, e, bueno, entendemos que son grupos contrastados suficientemente para ter un público distinto aos públicos, e despois a feira en sí pois é unha feira bueno, que abrangue moitos aspectos e moita tipo de actividades distintas, é un programa moi extenso e entendemos que, bueno, que lle vai a gustar a xente. Fede, o pregón, hai improvisación dentro dun pregón, polo caso do teu? Eu, un pouco como na vida mesma, improviso bastante, non? Sí, Porque, ¿no? bueno, evidentemente os guións están ben, é unha base sempre ten que habela, é un pregón, neste caso os pregóns lense, eso é de primeiro de pregón, os pregóns lense, sí. Non, lerá o pregón fulanita, menganito, sí. Pero sempre hai pois eso, imponderables que un nunca sabe, temos a mente, a vista e os ollos abertos a todo o que pase, entón sempre pode pasar algo, e aparte, pois bueno, despois ti escribes unha cousa, pero estás ali e dices, pois mira, tamén me apetece, pois eso, decir isto outro, sí, forma parte, pero bueno, hai está escrito, xa está todo plasmado. Moi longo, cantos folios? Onte falei con Ramón e dicíame, pídenme aquí tempos para o tema da escaleta, e dixenlle unha referencia de, día secretaria do alcalde que tanto, bueno, veña, vamos a intentar editalo logo hoxe, pero bueno, sí. Está ben. Eu a min, o sea, non me gusta falar demasiado cando non teño nada que contar. Isto de estirar o chicle a veces, pero bueno, polo menos que o que conte que sexa simpático e agradable, que o vai ser. Nada, bueno, falaba desde a emigración, evidentemente xa haberá quen glose, quen se recree un pouco máis nese tema, pero eu tamén no pregón tamén quixen incluir un pouco ese tema porque, bueno, como veredes quen escoitedes e quen vaiades ao pregón que ten un pouco que ver coa miña biografía persoal, non? Coa miña vida, entón, pois, a verdade que encaixou moi ben o tema da emigración conmigo e co queixo. Porque naciches, de nacer naciches en Alemanha. En Alemanha, efectivamente, sí, por aí van os tiros. Alemán galego. Alemán galego, sí, moi pouco alemán, moi pouco. Estiveches que días, semanas, nada, ou estiveches un tempo... Meses. Miña irmá estivo máis, eu estive menos, pero bueno, está aí no currículum, sempre chama a atención. Alcalde, pasaron os 50 anos, esta edición número 51, vai collendo repercusión nacional, unha festa que vai collendo pulo, que gaña relevancia. Isto de dedicarlo á emigración, vai ser un contexto anual para dedicarlo de algún xeito, ter como un subtítulo a festa e facer homenaxes, como neste caso a emigración? Vai ser unha liña a seguir? Bueno, eso valoraremos no futuro. O ano pasado, pois, a ser o 50 aniversario, consideramos oportuno dedicarlo aos seus fundadores, bueno, vivían a gran maioría, solo faltaba un, agora faltan desgraciadamente dous, e entendíamos que eran, bueno, merecedores desa homenaxe, e este ano optamos por a emigración, porque Arzúa, pois, bueno, como toda Galiza, é un país de emigrantes, e temos moitos emigrantes retornados, unha vez xubilados, e entendíamos que ben merecían unha pequena homenaxe. Nomeamos 4 persoas, 2 mulleres e 2 homes en representación de todos eles, e, bueno, pois para o ano entendo que se valorará pois a outra xente ou outro colectivo. Ben, unha programación que, por certo, entra nas redes sociais da Festa do Queixo, do Concello de Arzúa, tédela con detalle para acudir venres, sábado, domingo, últimos días de febreiro e primeiro de marzo para queixear. Alcalde, listos, preparados, emocionados,
encantados, como sempre, por vivir, os que somos arzuáns, un montón de xente que se achega, porque chegase a que? A quintuplicar a población, máis menos, non? Sí. Ou máis. Eu creo que algo máis. Os datos do ano pasado, pois, aproximábanse a 50.000 persoas que nos visitan estes días. É certo que son 2 días intensos. Bueno, xa o venres, pois, cos petiscos hai bastante xente, pero sábado, basicamente sábado e domingo, temos a festa datas moi ben para distintos públicos, entón temos distintos públicos en distintos horarios, e iso permítenos, pois, ter moita afluencia de xente. Non é como se vas a un concerto en concreto, que vai un público especial. Nós temos un público moi variado, desde as primeiras horas da mañán, un público xa de mediana, terceira idade, despois un público máis de mediana idade con, pois, digamos, con crianzas, e a última hora, pois, un público máis juvenil para os concertos, e ainda así, dependendo do concerto, pois moitas veces tamén, pois, hai variedade de público dun concerto a outro. Entón, eso permítenos, pois, recibir bastante xente, e xa digo, ano pasado os cálculos foron sobre 50.000 persoas, e, bueno, quero dicir que tamén todo influye moitísimo, pois, o tempo que faga, que, por suerte, parece ser que vai haber un fin de semana bon de tempo. O gallá, porque a festa do queixo celebrase de todos os xeitos, pero con sol loce moito máis. Alcalde, xa para despedilo e que continúa ca súa xenda, e quedamos aquí falando un anaquillo máis co pregoeiro, con Fede Pérez, con algo máis de ledicia a celebración desta edición da festa do queixo despois do que coñecimos con respecto al Tri? Bueno, para algúns sí, nós os goberno de Arzúa, pois posicionámonos desde o primeiro momento en contra da Altri. Entendíamos que era un perxuicio para a nosa comarca, sobre todo para o Camiño de Santiago e precisamente tamén para o queixo Arzúa-Ulloa, e para nós, bueno, pois é unha pequena ganar unha pequena batalla que ainda non é a vitoria final, digamos. Para outros, pois entendo que será unha mala noticia, pero o goberno de Arzúa, o tripartito de Arzúa, pois apostamos sempre en contra desa macroindustria que, bueno, que non entendemos. Nós creo que temos que apostar, e se queren invertir os gobernos, tanto do Estado como da Xunta de Galicia, na nosa contorna, pois teñen moito produto, moita materia prima na que poder traballar, e, por exemplo, no sector do agrogandeiro, no sector do leite, no sector do queixo, pois aí sí que se podrían, bueno, apostar por ese tipo de industrias e non por unhas industrias contaminantes, como entendemos que era o caso ideal. Pois, alcalde, por certo, os concertos serán no mesmo campo da feira, o carón do Parque de Anaquiro, con entrada libre e demais, como sempre. Sí, bueno. Sí, os concertos están rematando de montar a carpa, son abertos, gratuitos, espacio aberto e, bueno, espacio suficiente con toda a seguridade. Tivemos outro día a Xunta de Seguridade que os distintos organismos de seguridade, Garda Civil, Policía, etcétera, e, bueno, están moi contentos de como se está a levar a seguridade no concerto e no recinto tamén feiral. Pois, alcalde, a disfrutar desta fin de semana importante no seu concello, e, bueno, se quere despedirse do pregoeiro, aquí está. Non escoita, espera, que se apagou aquí, pero encendo ya aquí, se quere despedirse do pregoeiro, está a tempo, alcalde. Como? Que se quere despedirse do pregoeiro, se quere decirlle algo, está escoitando aquí Fede. Nada, o pregoeiro nada, vémolo o sábado e nada. Estamos moi contentos da elección e de que aceptara. Para nós é un orgullo que aceptara, pois, ser o pregoeiro da exaltación do noso produto estrela aquí do interior de Galicia. Un orgullo é para min, alcalde, vémonos o sábado e nada, simplemente quería matizar que os peregrinos flipan moito cando chegan a Arzúa esa fin de semana, porque din, coño, pensábamos que Santiago ainda quedaba máis lonxe, pero pensan que chegaron a Santiago xa realmente. É que esa fin de semana é para chegar a Arzúa. É para chegar a Arzúa e non chegar máis alá. Graciñas, alcalde, que vaya ben, un saúdo, vémonos por Arzúa.
Bo día, gracias Bo día. Un saúdo. Bueno, falando con Juan Xesús Carril, alcalde do Concello de Arzúa, contento, emocionado, unha fin de semana onde hai que organizarse todo ben, porque, insisto, 50.000 persoas, un pobo de 6.000, 7.000, penso que ten, e demais. En que está Fede agora? Estás con memorias dun neno labrego daqui para lá? Efectivamente, sí, daqui para lá, arrematamos un pouco esta primeira xeira, bueno, pois co Centro Dramático Galego, que é unha coproducción entre o Centro Dramático Galego e Contraproducións, a compañía de Cándido Pazó. Rematamos este domingo 22 en Noia, e agora, digamos que empeza outra viaxe, xa máis só da man de Contraproducións, que estaremos en Vigo este venres, bueno, despois haberá unha serie de datas máis ao longo do ano, non sei, augurolle futuro a esta peza, porque, bueno, realmente estamos falando de eso, dunha obra universal, xa as memorias de Neira Vilas, esta adaptación ao teatro, pois, non sei, está sendo moi emocionante, moi bonita, está chegando a xente e, bueno, estamos disfrutando moitísimo. É unha adaptación fiel, hai cousiñas que un lle quere meter e demais? Hai tamén deixou o propio Neira Vilas que tivo moito contacto con Cándido Pazó xa por unha adaptación anterior que Cándido fixo a modo de monólogo, pois xa tiveron moito contacto, e o propio Neira Vilas gustaba de ti dalle a túa vida e a túa dimensión, e evidentemente, pois, digamos, está a estrutura do libro, toda a traxedia que Balbino vai vivindo desde a súa infancia ata que marcha, pero, bueno, pois tamén hai eses momentos de alivio cómico, de contar un pouco a historia á maneira de Candi, e convive moi ben todo. En que máis cousiñas andas, polo menos, non sei se metido, pero pensando... Pois, nada, agora mesmo a piques de estrear a segunda temporada de Clanes, a serie de Netflix, na que, bueno... Xa saiu? Bueno, está para abril, o 3 de abril, sí. É unha primeira temporada non estiven, pero na segunda sí, está para estrearse. Tamén se estrea en marzo en Amazon a nova peli de Dani de la Torre, que se chama Z, aí temos algo por aí tamén, e nada, estrearase en outubro unha película que pasara sen pena nin gloria polos cines, pero que agora se estrea en Netflix tamén, que se chama La Tregua, unha película que rodamos alá en Euskadi, con Aaron Piper e Miguel Herrán de protagonistas, e, bueno, por aí con varias estreas, bueno, pois pensando un pouco nas memorias, en continualas este ano. Bueno, Galicia, que outro día lía na prensa, que é un plató maravilloso, unha industria do audiovisual increíble, que estas grandes plataformas que temos a día de hoxe, Galicia está moi presente, afortunadamente. Sí, realmente, porque tamén se consolidaron as produtoras de aquí, Vaca Films, o Bambú, Ficción e moitas outras, consolidáronse e están traballando moito para todas esas plataformas. Entón, pois, é un momento moi doce, e bueno, pois non hai mes que non haxa 3, 4, 5 producións ao mesmo tempo, entón, pois, bueno, pois hai que vivilo, hai que disfrutalo, hai que aproveitalo, e hai que seguir, bueno, pois tamén autoexixíndonos nós mesmos como industria, pois eso, seguir creando, ao mellor xa tamén é o momento de ir introducindo un pouco máis o noso idioma, non? Para aí fora eu boto moito de menos tamén que xa todas as producións que se fagan, pois tamén xa reivindican o galego como o noso idioma, como o que é, e tamén, bueno, pois... Vais introducindo, pero... Sí, a contagotas, estamos co tema do acento, que é eso, bueno, esa barreira xa se saltou agora, pois, bueno, pois a min gustame tamén ser... pedir e ser crítico, pero, bueno, moi ben, é un gran momento, que siga.
Monólogos, eso sí. Sí, tamén esta temporada un pouco. Bueno, presentas todo tipo de actos tamén, pregoeiro da Festa do Queixo, pero... Son, como decía miña nai, se non vales pa unha cousa, fai varias, que entón, pois, sí, gústame estar en riba dos palcos, aínda que eu a veces son introvertido e tímido, pero supoño que teño unha doble cara, gústame estar aí, sí, monólogos tamén lle pegamos, con algo de música, de canción, parodias, bueno, facemos o que nos van chamando, que un pode facer, claro. Pois estamos moi orgullosos, neste pequeno medio que unha persoa da talla de Fede Pérez nos visite, aproveitando esa coyuntura da Festa do Queixo como pregoeiro que vai ser. Bueno, pois seguide a pista, Memorias dun neno labrego que percorreu Galicia, pero que vai volver agora mesmo á escena. Graciñas por vir, Fede. Grazas a vos. Que vaya moi ben, vémonos en Arzúa. Aquí estamos para o que faga falta, e vémonos en Arzúa, vémonos por aí adiante. E queixamos ali. Un viño tamén. O queixo con viño, con cervexa, con... O queixo é como decía onte nunha entrevista, como os vaqueiros, vai con todo. Vai con todo, pero bueno, o viño, por favor, que non falte. Que non falte. Gracias, Fede, gracias. Gracias a ti, Álvaro, e gracias a todos.